que sí me parece grave é que a esta antereforma ou documento misterioso e desconhecido que foi filtrado á prensa, o que sí me parece grave é que precisamente pon sobre a mesa determinadas cuestións que se mellaban completamente superadas, non? Pois isto, a insistencia sobre o dereito á vida como unha cousa absoluta, non? E onde as mulleres parece que non temos nada que dicir, non? O sea, o dereito á vida non nos inclúe a nós, porque o fondo que parece haber nesta reforma sería pues, a infantilización absoluta, non, das mulleres. Non temos ningún tipo de capacidade de decisión sobre os nosos corpos, porque precisamente os nosos corpos pertencen ao Estado, pertencen a este sistema.